Hola, que tal, amigos? Diredes vos, vaya voz máis rara ten. Por qué? Porque cada vez que poño a camiseta oficial da Sociedade Deportiva Compostela, pois é como que me meto en situación como se levara todo o partido berrando, animando aos nosos, montando escándalo ali na grada de San Lázaro. É claro, parece que a voz me queda un pouco tomada, pero en realidad estou non facendo, Estou ben, pero quero vos recomendar que sintades como a min a sensación de poñer esta camiseta e ir ao campo a dalo todo para que o noso equipo vai para arriba. Camisetas oficiais da Sociedade Deportiva Compostela xa está desa venda na tenda oficial do clube, na tenda Rei Centolo de Santiago, no rincón, que tedes aquí, o córner oficial da S de Compostela, camisetas de xogo, bueno, espectaculares, xa vedes que adaptanse ata un corpo que é como a meu pez unha garrafa, pero a camiseta tamén cae ben aí. Así que estades tardando, se non a tedes xa, pois ide a buscar para vos e para quen que irades, para colegas, para porque isto é un regalazo, a verdade, as cousas como son. Así que, xa o sabedes, non teñen máis que insistir. Camiseta oficial da S de Compostela a vosa disposición xa. Compostelanízate.